Muy buena, xentiña. Hoy es un día especial. Estrenamos la Vogue 800 en su primera ruta trail. Nos queda un buen tramo de carretera hasta el inicio del track. En esta ocasión vamos a hacer un track de Loom Rider desde Luarca hasta Grandas de Salime, unos 120 y algo kilómetros, que acumula unos 5.000 metros más o menos de desnivel. He quedado ahí en Guitiriz con un compañero y nada, nos vemos en Luarca. Muy bien. Bueno, pues arrancamos. Nos quedan 146 kilómetros por delante hasta Luarca. Llevamos ahí atrás a Juan. Por ahí para arriba, punto limpio de baldes. Sí. No, por arriba, por la carretera. Ahí a izquierda. O sea, esto ya empieza montaña, Van aí a chapa esa cas pedras, plan, plan, plan. Moita rabia me dá. No soy capaz de levantarla. Aquí está a subida. Pois sí que tan tela, Tante liña, esa que vai para ir para arriba, sí. E vai. Que foi? Carallo. Vai, se non. A ver qué tal. A ver qué tal. Primera, segunda. Vamos. Mira cómo se van las rodas.
madriña querida. Zafada. Mi madriña querida, como que pouco agarra esta merda. De gas o que sea. Ahora toca subir. Vamos, Juan, tracciona, me cago en diola. Vaya vistaza, chaval. Decía meu aparato, has perdido comunicación con el grupo. Espera que non acabou, ainda hai máis. E ahora aquí que? Oh. Aquí ya, por aquí. Por el medio de la herba. ¿Vas ahí, Juan? Hay que ir por el medio de la herba, Juan. Sí, meteuse polo cortafajos abaixo do volta. Curva cerrada con pedras. Ahora sí que liaches. Ahora sí que liaches, que paraches. Y eches de medo. Vamos. Hay que grabar que esta vai que. Vai. Ya foi. Foi, Juan. Non contaba eu con eso. Vai a mudanza, como vai? Dios, que respeto me da esta moto para baixo, tío. Nevero diciamo no, nevero è da neve, questo è un glaciar. Un glaciar. Vaya, pues sí que hay pedra, sí. Tremendos pedrolos. Oh, miraches para adiante, miraches para un lado, pero miraches para adiante. Qué peligro de rodas, mi madre. Te voy a de atrás non agarra, a de diante flota. Dios, por aí abaixo non quero ir.
pouco unha decepción ter que ir en segunda, Joder, en terceira máis tranquilo, non en segunda tan acelerado. A ver, vou no modo... A mí se cambio por rally. Agora teño que ter cuidado, non vai a ser que me tire por aí abaixo. E va... Que eu cambio os modos, pero a verdade que casi non noto diferencia dun outro. Tamén puxeronlle... O un chamase Sport, pero o outro chamase normal, modo normal. Poderlle poñer outro nome, non? Normal. Como normal? Que é normal? Mira, agora vou en terceira, vou a 40. Vou a 40, pero, bueno, neste modo parece que están máis baixos. Porque xa... Home, esta ten unha Catalina pequena. Pois chamaron a atención por meter o coche por un cachiño de terra. Debían de ter o día aos paisanos. Aquel todo terreno que hai ali abaixo é seu. Si. E usted non sabe que estamos en plena ola de calor e non se pode circular polo monte. Dixo el, non sei, dixo el que eran 500 metros ou así de pista desasfaltada. É que depende como des co día, sabes? A ver. É para tiralos por aí abaixo. Home, 500 metros, meter o coche 500 metros para sacar o cabalo e que carallo ten que dices nada. Dios, a cada camiño ainda rebala máis que o outro. Dios, estou contento ca moto, Juan. Cando lle poña taco me cago en Dios, la vai subir por onde faga falta. Brúa, brúa. Que foi? O acantilado, que é? Que pão aí o iPhone esse? Que te parece? Pero teño fame, non para andar con tonterías. Vamos comer, mejillóns. As ambuliñas aquí tamén se quedan.
Limpiar máis. Non, eu cortei ese pan, pero era para mí. Ti corta máis. Eso era jodido, cacho. Sí. Colle, limpiar máis. Pa que? Hostia, non limpo nada, Juan. Non limpo nada. Limpo despois para non manchar os guantes de aceite. Miña navalla... Entonces aí... Miña navalla non corta, esgarra. Oye. Xa está. DJ Al. A chavalada. Chavalada, quédanos 50 km, máis menos. E moi lentos. Non conoce a Juan hoxe, o lento que vai. Pode dicir algo, Todos son problemas. O aire das rodas, perdemos cousas, caemos, volvemos para atrás, non damos arrancado, non damos comunicado, non non caemos, caeu chamuto ali, Bueno, parado, eso non é unha caída. Cateame se tira al suelo. Eso foi aparcar de outra forma. Sí. No, teño que parar solo, teño. Para sacalo tanto ABS como control de tracción ten que ser en parado. Mira os cabalos correndo polo monte abaixo. Dios, que susto me dou a vaca. Parte para vir, ó. Parvillo. Non hai que pedirlle permiso, Juan, hai que meterse. Así é como tiñan que estar. E non encerradas. Quieto, sempre, sempre teñen que cruzar. Son percos gatos, carallo. Queres ir hasta ali? Queres hasta ali? É un momento. Pues veña, vamos. Ven pa aquí, ó, que non sales nunha, me cago en Dios. Pa cá! Pa cá, Juan! Ponte aí, ó. Ponte aí ca moto. Bueno, as montañas non se ven. As montañas non se ven. É que eu quería que se viran as montañas, ó. máis moto e menos ceo. Como vai a moto? Brinca dun lado para o outro, isto é unha maravilla. A 10 km/h pasa como un enano. E pola erva aquela arriba do primeiro, oh, que maravilla.
perfecto. Primeira ruta trail da temporada. Ben, corta, pero ben. Corta pero ben. Non nos chegou a nada. Sobrounos a auga e a pedra. Muxa piedra. Cóbrame. Bueno, me cobres que ya pago. Perdón, no lo cobres. Vamos. Do